Hola, mira que vou sementar outra vez. Trigo sarraceno. Que deu moitas voltas o ano pasado e este ano quero que Porque iso xa o sementaste o ano pasado. Xa o sementei o ano pasado e tuve, non é como, é... Tuvo éxito. E vai moi ben, é? Vai moi ben, moito, moito. Así que o mundo se meta a cousas innovadoras, que isto... Vamos a quitar vida a moitos, moitas tiendas ecológicas. Isto en 2 meses está para coller, Que te parece? Pero logo moito medra. Pois medra, levalle 2 días salir. É unha cousa galopante. Tívelo hoxe así, pero mañá xa o ves así. Bueno. E aos 8 días xa o ves con flor. Isto é precioso. Sí, é bonito, eu xa o vi un ano pasado. Pois polo a cando está co flor, aqueles racimos de flores semilla. Azules, verdad? Son as racimos que parecen uvas. É precioso. Bueno, pois agora vamos cambiar de semente. E vou nos sementar aquí. Mirad, vou sementar liño. Isto sí que é... Isto sí que é algo bon e bonito. Ti que tes colesterol, tomo unha cucharilla en ayunas e o colesterol non tes falta de pastillas, Ten moito omega 3 e despois aparte a persona que poida que teña os medios de traballalo con para facer prendas, pois tamén. Xa. Tamén vale. Sí. Pero eu non teño nin hai quen teña por aquí as cousas que se traballaban antes os nosos abolos. Eu este ano pasado sementeino en honor a mamá, recordando a mamá os traballos que pasou para ela facer roupa, para nosotros e máis para ela. Vedes? Esta. Eso está. Así que, agora ven, que che vou enseñar unha cousa que é un experimento, pero non dá resultado. Mira. Ai, plantei unha piña. Plantei 3, Pudriron 2. Esta de momento, toquemos madera, está bonita. Sí, esta sí. De momento, Pero bueno, se a dou logrado, eime facer con máis. Así que, ainda debemos seguir facendo máis experimentos, Aquí na Horta de Cruz. Que vos parece? Agora vou coller eu a cámara. E vou vos enseñar a miña cámara. Buenos días, aquí está a cámara de Cruz. Ponte un pouquiño máis aí. Esta é a miña cámara. Pois, buenos días, saludos a todos aquí na Horta de Cruz. A miña axudante, a miña irmá. Pareceme que damos bon... A ver... Sí, damos bon avío as dúas xuntas. A ver se me contratan. A ver, malo será. Se o faz así ben, sí, muller. Bueno. Non te preocupes. Así que, aburiño. Abur. Aburiño a todos. Isto está sendo moi valorado moito, o trigo sarraceno. Sabedes que é moi sano, moi digestivo, ten moitas vitaminas, e aquí tamén, non sei se é que a terra estaba máis seca, fijadevos. Ainda o que está nacendo, todo isto, está nacendo, sementado todo xunto, e fijadevos a diferencia. A diferencia que ten. Pero isto é do máis bonito e máis hermoso que pode haber nesta vida. Temos que dar salida ao que nosotros podamos producir. Por Dios, non deixemos escapar das más que temos moi boa terra aquí en Galicia e temos que aproveitala e darlle salida e proveito. Saber aproveitala. Isto é ter... cariño ao que se fai.
Este só tuve eu o ano passado, liño, que por suposto a min vaime que é unha maravilla, que decía que era bom para o colesterol, que era bom para moitas cousas, para incluso para a tensión, pero ten moito ómega 3, e eu faleille dele ao médico, que non tomo tampouco así cousas sin saber moito dele, e díxome que podía, isto que era a mellor cousa que eu podía estar facendo, porque eu tiña o colesterol, o malo, que se me estaba chegando ao límite, e esta semana pasada fixe unha analítica e o médico quedou asombradísimo, porque teño un... A ver, di, é que tes agora mesmo unhas analíticas de libro, Así que, sementade liño, tomadio no desayuno unha cucharadinha e veredes como os que tedes colesterol, poñedesvos como relós. É unha cucharilla, do café. Así que, aburiño.